marchei a servir para un forno, a despachar pan. Pero eu o que tiña que non sabía ainda facer os números, por 4 debaixo de 3, 3 debaixo de 4, pero a cabeza vai aprendendo, vai tal, vai igual, non sabes? Aquilo foi indo, pero o amo tamén iba para mar, ese algo vello, traspasou. E con ese diñeiro fixen un cuarto de baño que non nos tiñamos. Despois puxen na esfarrapada un negocio así de roupa de rapazas pequenos e tal e cual. Eu cosía tamén papurriño, desas chaquetas de agua, non sabes? Tuve unha moto, tuve un coche, uns 600. E fui tirando, dirá usted, ai, pois ainda o falador, ainda podías ter un mozo, porque non te casaste. Mozo, sí, porque non casei, porque non tiñan, el non me dixo para casarse, ningún, claro. Porque, mira, xa cosía algo na casa, non sabes? Despois, como comprar a moto e tal, como eu era pobre, nunca tivera diñeiro, a mí me gusta gañar algo de diñeiro. Iba estaba con a ilusión de comprar un home, pero non sabía vender. Era unha farra, pasábalo de maravilla, de maravilla. Facían, nas primeiras veces, facían teatro. E salín facendo teatro na feira. Íbamos a facer os vestidos. Tiñamos que ir po pincho da casa, onde nadie mirara, porque se miraban e tal, xa laváis. Os ensaios eran nunha casa bella ou así, porque viñan a escuitar, non sabes? E aos outros, como estaban vigilando, fichárono e tuvo que dar ali toda a noite. Meu pai sempre foi moi religioso, a miña nai. Íbamos moito todos os días á misa e deixaba. Despois viu un cura pali que cambiaron, que era do Antonio, que era de Salceda, veciño, non sabes? Dixo el, mira, imos a facer unha coral, eu tanto me gustaría, tal. Xe, bueno, pero despois, el como estaba como axudante, marchou. E dixen eu, agora ten que seguir isto, como non xa estaba a dar. Empezamos a xuntar así máis xente, para cantar por aí, por moitos lados, non sabes? Pasábamos de maravilla, de maravilla. Tengo os sobrinhos admirables, tengo que decirlo, como siento. Me tratan moi bien, moi bien. Sí, eu sempre estou ocupada. Mire, ou a coser algo, leo, e nisso xa se me pasa a tarde, fanse os días pequenos. E o que está mal, bueno, está bueno, pero o que está ben, non ten por que queixarse.